Que tal, amigos? Seguro que moitos de vos estaredes agora de resaca após o Rally do Cocido, a primeira das probas automobilísticas oficiais en Galicia neste 2011. E seguro que tamén moitos de vos gozaríades cunha das novidades desta temporada, o Ford Focus World Rally Car de Pedro Burgo. Ben, pois hoxe imos coñecer máis detalles deste vehículo que está chamado a ser un dos referentes nos rallies en Galicia. No medio da nada e cun día de sol, Pedro Burgo vivía esta semana a súa primeira experiencia co Ford Focus World Rally Car. Obviamente a unidade non é nova, data de finais do ano 2004, pero precisamente a súa antigüidade é un elemento fundamental. Na altura, os World Rally Car acadaron un desenrolo tecnolóxico impresionante, coa electrónica ao servizo das prestacións, antes de que a Federación Internacional de Automobilismo puxera freo a tanto avance por mor do incremento dos custos. Pois ben, esta é unha desas espectaculares unidades. Esa está nas mans de Pedro. Do que provei eu, sin duda, non? É como unha cousa parecida a un Super 2000, pero o Super 2000 corre moi pouco, non? Este xa corre, xa hai que ter cuidado para acelerar, e sobre todo estar moi atento, non? Creo que é o mellor. Os test previos ao Rally do Cocido tiveron lugar na localidade das Pontes, na parte final dun dos tramos do Rally de Ferrol. A zona, como se pode ver, comezaba nunha parte inicial moi rápida e remataba nun final ensarillado e onde era moi, pero que moi sinxelo, picar unha roda. Con todo, o ritmo dos irmáns Burgo foise incrementando coas pasaxes, amosando unha rápida adaptación a un vehículo potente, pero exixente co piloto. A conducción é que é impresionante, non? Todo corre moito, traga pois un pouco como o Super 2000, non? Todos os baches e todo. Frena tamén igual o mellor que o Super 2000 e despois o paso por curva tamén é moi bon, non? Con respecto ao Super 2000, por exemplo, que ten moito máis motor e a verdade que é super divertido. Un coche creo que moi bon, máis fácil de conducir ao mellor dos que tuvemos ahora, non? Creo que o coche canto mellor seña, non? Ir un pouco, habrá que ir moito máis concentrado, porque eso a verdade que cando aceleras é impresionante. Pero bueno, en canto ao resto creo que pouco a pouco é o que temos e vamos a facer o mellor posible, non? Foron preto de 40 km de test nos que o equipo lugués tivo unha primeira toma de contacto con este vehículo. O traballo centrouse especialmente nas reglaxes de suspensión e na proba de dous compostos distintos de neumáticos. O resto do traballo houbo que completalo co decorrer dos tramos do Rally do Cocido. Estamos vendo o comportamento do coche, ver un pouco con que roda traballa mellor e nada, simplemente estamos con un setup básico, non? Que nos mandaron os de Ford, que creo que para empezar sobre todo é o correcto, non? Despois iremos vendo, conocendo o coche e despois pouco a pouco pues, igual podemos mellorar algo, non? Yo creo que hemos hecho los deberes, lo que podíamos hacer hasta ahora creo que lo hemos hecho. Hemos mandado el coche una semana a Inglaterra con 3 chicos de Pedro para que aprendiesen el coche, que lo conozcan, y luego al primer rally vendrá un ingeniero que fue el que nos puso el coche a punto, que además fue un mecánico de Carlos y mío en el 2000-2001. Por lo tanto, hemos hecho lo que nos parecía lo mejor que podíamos hacer para tener el coche en condiciones, empezar la primera carrera y luego que sea lo que Dios quiera. Este coche, como ben sabes, leva os 3 diferenciadores activos, non? Entonces, manejanse os 3 independientes, non? Ese é o delantero, este é o central e este é o traseiro. E poderes poñer distintos blocajes, non? Aí terei máis bloqueado, máis e moito máis bloqueado. Ao mesmo tempo ten a bomba do diferencial central, aquí escolles un pouco a rampa do diferencial que queres usar. Aquí é onde se activa realmente que funcione todo e este é o van, non? Tes 3 posicións de van, nós hoxe anduvemos na 2 porque se me parece abondo. E bueno, con que se conecta unha vez chegada a saída do tramo, non? Pero bueno, o resto é quen sabe para que será todo isto. Pouco a pouco iremos encontrando, non? Para que cada botón, pero bueno, un coche a verdade que increíble. Nada super mermado e información despois ao mesmo tempo, información para a hora de poñer para saber como está o embrague, mira, por exemplo, para saber o desgaste que ten o embrague. Ten un montón de pantallas, non? Para regular incluso o repartidor de frenada, para poñer un parado, para moitas cosas, non? É un coche que, a ver, tecnológicamente creo que é do máis, non?
Incluso creo que é máis cos actual. Isto é facilísimo, non? Metes as marchas hacia diante, solo con este movimento pois xa está a marcha engranada, e para reducir pois o mismo ao revés. É a verdad que é increíble, super rápido todo, o único que ten que fai moito ruido todo isto, pero a verdad que cambia rapidísimo. Comeza para Pedro Burgo unha temporada apaixoante. O reto semella sinxelo, pero a mecánica determinará se ao cabo todo vai como moito dos seus rivais temen. O equipo que lle cede o vehículo agarda os maiores éxitos. Por diante, o Campeonato Galego de Rallys, certamen no que o lugués aspira ao máximo por terceira vez. Vexo a ver, non? Vamos a ver como se nos dá a adaptación ao coche, a ver como nos vai todo. Creo que bueno, somos un equipo a luchar, non, polo campeonato. Creo que se todo vai ben e non temos problemas, pois seremos un dos que estaremos na lucha final de ano. Sobre el papel, por coche y por piloto, pues somos favoritos, como habrá otros en el Campeonato Gallego, ¿no? Pero también tengo que decir que, por ejemplo, que el Campeonato de España no siento ningún tipo de presión, porque en el Campeonato de España habrá varios pilotos con varios coches que puedan ganar, ¿no? Aquí parece ser que el coche este, como es un poco más favorito, de última generación, comparado con los que hay en el Campeonato Gallego, que seríamos un poco más favorito, por lo tanto solo nos valdría la victoria, ¿no? Pero de todas formas no es lo mismo tener un buen coche y un buen piloto, porque luego hay que demostrarlo en los tramos. Los coches, la mecánica, y lo sé por experiencia, juegan muy malas pasadas, y entonces hay que ser muy prudente. A xornada de test finalizaba con varias probas do control de saída. Dispositivo que permite ao Focus-Wulf Rally Car arrancar dende parado a máxima velocidade coa maior efectividade. Pedro tivo que practicar cun sistema que exixe coordinación de pés e mans. Antes de conseguir arrancar os seus rivais un bon lote de segundos dende o momento mesmo en que o cronómetro chega a cero. Así é a nova máquina que imos ver no Campeonato Galego de Rallys. Outro motivo máis para gozar dunha disciplina que semella non estar vivindo a mesma crise que o resto do mundo. Retomamos a sección de entrevista. Esta semana temos con nos a Víctor Senra, piloto que este ano repetirá no Campeonato de España de Rally de Asfalto. E se nada muda, o Peugeot 306 Kit Car do seu pai Manolo Senra. A intención sería facer o campeonato completo. En principio, salir a primeira, se sale ben e hai presupuesto, pois seguir. O problema vai ser o presupuesto, porque a intención se é de salir co 306, que creo que vai a ser un coche ideal para correr o nacional e pelear. E nada, pendiente do presupuesto que haxa e intentar conseguirlo. Eu creo que iso é un incógnita a día de hoxe. De feito, outro día ainda falando con Delecur, lle preguntaron e tal, ele dixo que era máis rápido un Super 2000. Moita xente di que o 306, hasta o primeiro rally creo que vai ser unha incógnita. Creo que rallies como Alicante ou eso que debería estar aí para ganar. Igual rallies como Santander, Ferrol, que son máis retorcidos, máis complicados, aí un Super 2000 está claro que vai estar moi por encima. Subir sería unha opción moito máis barata, está claro. Pero bueno, xa que temos o coche este na casa, pois aproveitar, xa que a reglamentación o permite, igual é por este ano máis e intentar salir esta temporada para que ven, xa se verá e aí está a ver. Máis sensación de correr foi o 306 sin duda ninguna. Depois sí, o Super 2000, pero vamos, un coche moito máis fácil que o Super 2000, para mí un coche de carreira máis fácil que conducir quizá por o Super 2000. O 306 é outro, moito máis tensión, moito máis radical, todo en general. En general, non por resultados, malo, pero moi contento porque sei os rallies que terminamos, que estuvemos aí, sempre estuvemos peleando na nosa categoría, sempre fomos líderes, fixen dous ou tres podiums, sempre estuven aí, con iso me conformo. Os resultados non dan chegado, algún ano chegarán, non hai prisa. De momento non se sabe, igual Santiago sí, porque é un rally que me gusta, e intentar facela tamén a final de ano. Non houbo sorte para Jesús Ferreiro no promo Solo Score, rally que se disputou a pasada semana en a que o galego sufriu unha forte saída da estrada co seu Ford Escort MK1.
Por sorte, nin Jesús Ferreiro nin o seu copiloto Javier Anido sofriron danos persoais. Se ben o vehículo quedou danado tras impactar contra unha árbore. O accidente producíase nunha das zonas máis rápidas do único tramo a disputar, en a que o piloto de Melide perdía o control do vehículo. Na altura, Ferreiro loitaba polo primeiro lugar con Lolo García, a quen só tiña 8 décimas de segundo. O promo Solo Score é un rally no que só participan os Ford Score RS, en a que Jesús Ferreiro vencía na pasada edición. O accidente non muda os plans do piloto galego, que a finais deste mes estará presente no Rally de España histórico co seu Porsche 911. O Campeonato Galego de Rallys en Terra vai a ser unha realidade neste 2011. A primeira das probas calendadas, o Rally da Gudiña, xa ten publicado o seu regulamento particular. A proba terá lugar os días 15 e 16 de abril e será encargada de arrancar un novo certame do cal. Ata o momento todos son rumores no que se refire á participación. A proba da Gudiña contará con 4 tramos ao que os participantes percorrerán en 2 ocasións, unha como adestramento e outra cronometrada. En total, a proba conta cun percorrido de 142 km, dos que algo máis de 67 son cronometrados. O parque pechado deste primeiro rally de terra estará situado no aparcamento da estación de tren da Gudiña. Semella que Planeta Ras non vai a deixar Portugal. De feito, esta semana estivemos unha vez máis no circuito Vasco Sameiro de Braga para coñecer máis detalles dunha das novidades, curiosas novidades, no Campeonato Galego de Montaña. Estamos a falar do Legend Car de Vicente Vieites. Ainda que xa o ten dende finais da pasada temporada, no Fórmula Rally do Cocido sorprendeunos a nova máquina de Vicente Vieites para disputar as probas de montaña. O piloto pontevedrés muda por completo de vehículo. Este ano disputará subidas galegas con este curioso modelo. A pasada semana Vicente tivo a oportunidade de realizar os primeiros test de verdade no circuito Vasco Sameiro de Braga. Unha oportunidade máis tranquila do que o multitudinario evento de Lalín para falar con este piloto do seu Legend Car, un vehículo made in USA. O Legend Car é un coche que se fai en Estados Unidos. Hai 7 carrocerías diferentes. Ali incluso, pois, bueno, córrese moito en circuitos ovales, córrese en terra, córrese en hielo, córrese en pista de asfalto, o sea, hai varias modalidades, non? Xa tiña ganas del fai un par de anos, que de feito estuvéramos a punto de comprarlo. Foi algo que surgiu de casualidade. Con respecto ao Fórmula do ano pasado, que viñamos traballando con el, gastamos moitos cartos, non terminaba de estar ao nivel que hai aquí realmente en Galicia. Entonces, bueno, ese Fórmula ahora mismo está totalmente desmontado. Sacamos toda a parte mecánica, está nas instalacións de Paco Outeda, que me está facendo un Fórmula novo 2 del. Non estamos diante dun CM ao uso, moi ao contrario, como bon vehículo de orixe americana, destaca pola súa simplicidade. Motor dianteiro, propulsión traseira, eixo ríxido, pero ante todo unha estética diferente. Non sei, o coche en sí é que é moi curioso, non? Esperemos non gastar tantos cartos como gastei no Fórmula, a verdad, pero bueno, sí, un pouco por estética, a verdad, foi máis que nada por eso. Monto motor de moto, Yamaha 1250, con 150 cabalos de carburación, motor dianteiro, tracción traseira, levo un diferencial todo de diante atrás, a un grupo que está 100%, que, bueno, é unha das cousas curiosas do coche, porque, bueno, realmente é un poquinho complicado de levar. Bueno, pesa 510 kilos, aunque parece pequeniño, pero a verdad que é bastante pesado, por todo eso, motor, sea un motor un poquinho, digamos, antiguo, entonces é pesado, o grupo de atrás, diferenciales, todo, ¿no? Entonces, bueno, como estaba feito para unha copa, tampouco non se preocuparon demasiado de decir peso, ¿no? Ganar non sei se ganaremos algo, pero desde logo as fotos penso que as vamos a levar todas. Na hora de poñerse ao volante, Vicente Vieites tivo a oportunidade de probar en 2 configuracións, con rodas semi-slicks, desas homologadas para rodar pola rúa, e con rodas de competición, o cabo, a opción que a priori escollera o piloto pontevedrés para disputar a temporada de montaña.
vanme meter na categoría dos SCC, cos ASO, AX e todo o que poida salir por aí de turismo con motor de moto. Non encuadran nos CMs porque os CMs teñen que ser motor atrás. E, bueno, despois realmente, a ver, o motor teño cos precintos todos, está totalmente de serie, entonces as prestacións con un CM pues, van a ser inferiores, non? As voltas sucédense e os tempos melloran. Curiosamente, malia non ser tan avanzado no canto aos chasis con respecto aos CMs máis modernos, o Legend Car está a sorprender polo seu comportamento. A verdad que despois de estar aquí toda a mañán rodando con el, estamos contentísimos porque non pensei que a verdad que fora tan polo sitio, non? De como me esperaba que fora derrapando máis, que fora máis complicado de levar. Agora toca a mí. Chegamos a un acordo, vai me deixar 3 voltas para probar este coche. Ahora mesmo son a envexa de meus compañeiros de equipo, pero oportunidades como estas non se perden. A ver se non fago moito ridículo. Vicente deunos a oportunidade de probar o seu Legend Car. O que fixemos con el. Sen comentarios, por favor. En principio a idea inicial é de facer o campeonato con este coche. Vamos a ver o que dá de sí. Se facemos unha boa temporada con el, pois seguiremos o mellor con el non sei, depois dependerá un pouco cando acabemos o Fórmula, a ver un pouco tamén. Igual combinamos algo, non sei, a verdad que non teño idea moi clara, pero inicialmente para correr con este coche. Sen dúbida, este Legend Car non será o máis rápido, tampouco o máis efectivo, pero anda mellor do que aparenta e, sobre todo, ten unha pinta certamente peculiar. Veremos o que dá de sí este ano. Rematamos, a próxima semana estaremos coa primeira das probas do Campeonato Galego de Rallys, o Rally do Cocido. Ata entón, xa sabedes, permaneced atentos ás páxinas web de VTelevisión e planetarras.tv e tamén no Facebook, onde podedes ir formulando as vosas cuestións a calquera dos pilotos das distintas disciplinas automobilísticas que hai en Galicia. En vindeiros programas iremos xa publicando as respostas. Nada máis, rematamos. Chao, amigos.